Tá. Buenas. Como podedes comprobar, aquí estamos co tema do legado do Tibo. Exactamente. Estamos aquí porque ainda nos deu tempo nin de quitar o traxe. Porque estuvemos tocando era menos de 48 horas, non? Exactamente. En menos de 48 horas e non nos deu tempo a outra cousa, máis que vir directamente para aquí. Para ballarnos. A fallarnos. Como podedes comprobar, Aquí temos o negocio armado. temos todo o negocio preparado, as condicións perfectas, a hoja está totalmente chea de merda. O sea, máis mellor non se pode estar. Bueno, pues vamos directamente ir ao grano, o sea, darlle as gracias a Alba Navarro, que foi a que me nominou, e así xa non teño que pagarlle esa mariscada. Eu vou a nominar a Juan Leis, Juaniquiqui, compadre meu. O outro vai ser o meu compañeiro Javeraido, trompetas. E o outro vai ser... Vamos a ver... O outro vai ser Toni Domínguez, o cantante da Orquesta Rolla. Veña, tú. Bueno, pois eu teño que agradecerlle que me nominara profundamente ese amigo, ese gran técnico de sonido como é Chamo Rei, Antonio Rei Figueiras, Chamo. Gracias. Agora, os meus nominados van ser os siguientes. Tú cantando, O primeiro, moi bien, o primeiro é Juan Cullerro Otero, ese gran saso da Orquesta Galilea, alias a Loba. O segundo vai ser Daniel López Alonso, alias 2,5, tamén chamado 250 ou cuarto de litro. En terceiro lugar vamos deixar ese trompeta dos españoles, ese gran trompeta Luis da Silva. A vos vai esta recomendación, esta nominación. Vamos a ver, para que a cousa sea un pouco máis animada, vamos a tocar un tema, o sea, vamos a tocar unha nada, porque como estamos sin dormir, vamos a tocar unha nada xa quedamos aquí dormindo da piscina. Dormiste? Home, eu hasta ahora mismo xa que estaba aquí nadando pola noite. Tú non cantas. Sí, vou cantar agora, todo o micrófono. Vaya aí ao reportaje. Bueno, vamos alá. Isto vai matar un cacho de carallo. Marbella, Bueno, agarra o negocio. eu que a guitarra non poderei meter nada, Tú métete con ela que non hai problema ningún. vai hinchar, non me digo por qué. Marbella, Vamos para lá, vamos alá. este é o baile micrófono. Ponte tú por aí, por outro lado. Marbella, vamos. Dá tu o primeiro paso. Vai mandar o cacho de carajo, Ah.